o dato neste momento son 39 empresas confirmadas para eh, poñer ofertas de emprego na feira de emprego. E o total de postos eh, ofertados son 211 postos de traballo. Ben, eh, a verdade é que eu estou moi satisfeita porque os datos eh, son millores que o ano pasado, Na edición pasada, unha semana antes, tiñamos confirmadas 100, 198 postos de traballo ofertados e tendo en conta os, o contexto socioeconómico no que nos atopamos, que é un contexto eh, complexo para as empresas, un contexto difícil,